Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a otro programa en el que no hay nadie al volante, amigos, no hay nadie por detrás, con lo cual Xurxo y yo nos acabamos de inventar una opción de cómo hacer una entradilla. ¿Qué tal salió? Mal, pero no pasa nada porque ya sabéis, el keep it cutre es algo que nos gusta mucho en esta casa. No vamos a perder tiempo porque sabemos que somos los teloneros, sabemos que estáis preparando todo para ver otras cosas que, bueno, no voy a decir lo que me parece que veáis ese tipo de competiciones. Xurxo, muy buenas tardes. ¿Qué nos traes hoy? Moi boas. Menos mal que o partido deportivo saliu mellor que esta entradilla a este programa especial, a este café para moi cafeteros. Para analizar un poquinho, vimos aquí este Deportivo 1 Cádiz 0. Onte estivemos en a balón parado. Ahora facémolo desde un plano máis táctico, por así decirlo, explicando un poquinho máis con reposo o partido. E nada máis, se queres, mira, como hoxe xa imos improvisando de todo, doulle a cortinilla e vamos aló. Por favor. Bueno, vexo que ata as diapositivas saíron con marco hoxe. Bueno, cousas do directo, os que nos sigades en diferido, pois non estaredes a piques de ver esas outras cousas que empezan a partir das 9. Os que estades en directo, pois sabede que non vos preocupedes, que estamos a punto, que en media oriña vos soltamos e solucionamos este programa. Un programa que, como dicimos, vai analizar ese Deportivo 1 Cádiz 0, no que, antes de pasar un poquinho polo miúdo, a miña sensación, ahora revisando de novo o partido, foi que o encontro deportivo foi aínda mellor do que tiña en mente no directo, no? Creo que eses primeiros 15, 20 minutos ofreceron unha sensación que non foi a total do partido, por así dicilo. É dicir, o Depor saliu mal, saliu frouxo, cun Cádiz que lle dominaba, que lle atopaba as costas, que lle atopaba os espacios, pero deu unha sensación de que desde ben cedo o equipo soubo como frenar eso. O que pasa é que esa sensación de dúbidas mesmo a tiñan os xogadores, porque José Ángel en rolda de prensa recoñecía que o equipo estivera incómodo e demais. Yo creo que es un poco la presión. Es decir, al final este partido, por mucho que tú lo prepares desde el punto de vista táctico, por mucho que sepas cómo te va a jugar el Cádiz, creo que ese momento de pisar el césped, ¿vale? De ese ambiente, ya no en el calentamiento, en el momento en el que ya estás vestido de corto, sales, en tu cabeza sabes que los dos equipos están con los mismos puntos, que la temporada ya está en esta recta final, que es un partido de mirar hacia arriba, hacia abajo, yo creo que ahí es cuando se te complica porque aparte delante tienes a un Cádiz que está el recuerdo de la primera vuelta, ese partido en el que tenías a Lucas en modo superguerreiro que decidió hacer goles de todo tipo y yo entiendo que te cueste ajustarte. Lo bueno es lo que decías, te cuesta ajustarte, pero te ajustas. Efectivamente, ajustaste porque o Depor empezou querendo ir a presionar arriba, como fai casi sempre, pero estaba moi separado. De feito, recoñeceu no Gil Sanz na propia rolda de prensa que saíron a apretar arriba, pero as liñas estaban moi diferentes e vemos aí na primeira imaxe como o Depor iba pois emparellando prácticamente os 4 defensas do Cádiz cos 4 dianteiros, entre comillas, do Deportivo, nese 4-4-2 que presionan casi todos os equipos. Bueno, 4 dianteiros porque contamos os extremos indo por os laterais, Zaca cun central e Mario Sereno con outro central. Está facendo aquí unha cousa que acabo de cambiar a diapositiva e que estaba cargándome. Mentre estabas ti Increíble, falando, preparei unha de nova, queda máis bonito increíble. así, queda máis bonito Vale, así, eres queda el todo máis Villares, orgánico. el Villares de la Efectivamente. realización. Sí, maravilloso. Xa non sei para que temos a fer, si está Fernando, aquí eu Fernando, ¿quién eres? facendo maxia, exacto. Multitarea, absolutamente. Bueno, dicíamos, agora xa me centro, que o Depor iba a presionar en 4-4-2, pero o Cádiz, o problema é que tiña tres no centro do campo. Tiña un San Emeterio que se colocaba por diante da defensa, tiña a Diakité moi da e volta, pero con unha altura bastante elevada, e tiña un Tiberos, pois tamén bastante elevado, non? Entonces, o de por aí non sabía moi ben que facer. Non sabía moi ben que facer. Non sabía se ir a por San Emeterio, a costa de deixar a un dos interiores, entre comillas, do Cádiz libre.
con eses dos mediocentros que tiña, se quedarse, como vemos nesta imaxe no minuto 7, con Jurado, con Diakité, con Villares, con Ontiveros e deixar libre a San Emeterio, bueno, ao final optaba por a versión máis conservadora casi sempre, ¿no? Esa de deixar libre a San Emeterio porque aí non hai problema en que reciba, pero en realidad sí que había problema en que recibise, porque estás superando cun só pase a 4 xogadores do Deportivo. Era un problema porque ya topaban as costas xa a esa primeira presión e xa tiñan espacio para ir a atacar aos dous mediocentros do Deportivo. Dos mediocentros do Deportivo que sufriron moito, insisto. Non tiña moi claro o Depor como presionar. Aquí, minuto 10, 46, vemos na imaxe en como Diakité detecta o espacio, Villares e Jurado están moi xuntos, Jurado, que en teoría estaba con Diakité, está pendiente do balón, e o que se genera aí é un pase a ese espacio que ninguén está pendiente e o Cádiz volve a correr, volve a superar a 6 homes solo cun só pase e vai metendo o Deportivo atrás, claro, obviamente. Novamente, minuto 21-15, bueno, un Depor un poquinho xa máis axustado, pero aínda así, cando os mediocentros iban moi arriba ou estaban moi separados, as costas do mediocentro había problemas, o que falaba Gil Sanz en rolda de prensa. Non era solo, neste caso digo, non era solo como axustaban os mediocentros, sino a distancia entre liñas que había entre todo o equipo. Era un equipo moi longo. Nesta acción vemos como Villares e Jurado están moi separados, porque un está, insisto, con Diakité, outro está con Ontiveros. Diakité recibe, Jurado aprétalle, pero Diakité pode dar o pase a San Emeterio e San Emeterio rapidamente detecta o espacio aí que hai e pon a correr pois a Zaldúa, a Iza Carcelén e a Rubén Sobrino, que detecta moi ben ese baleiro tan grande que había aí e atacan a espalda do centro do campo do Depor e atacan a espalda de Tosic tamén. Por que o Depor non estaba coa súa última liña, coa liña dos, neste caso dos defensas, dos centrais máis adiantada? Porque tiña un poquinho de medo a Cris Ramos, porque Cris Ramos aí estaba fijando a eses dous centrais, Pablo Martínez non quere ir a ese espacio para non deixar a Pablo Vázquez solo con él, non queren ir a liña de centro do campo porque entonces xa sería pois 10 metriños máis para Cris Ramos para que che gañe a carreira. Era complicado ir a ajustar, ¿no? Daba a sensación de que Cris Ramos condicionou moito ao equipo. Es que no solo era que pueda ir al espacio, sino que también cualquier balón por alto es un jugador muy potente que le puedes dar a cualquier otro en llegada y nos desmonta. Ese es el problema, porque también creo que eres consciente de la limitación que tienes en los laterales. Al final, Sí. Tosic no es sobrador a la hora de recuperar y con Pecha Román, en el caso que fuera por la otra banda, ya hemos visto que las carencias de Pecha sobre todo están siendo en defensa. Sí. De todos xeitos, pois iso, o Cádiz é verdad que estaba cómodo, pero non terminaba de xerar ocasións super claras, Non terminaba de xerar ocasións super claras e o Deportivo pouquiño a pouco foi ajustando. Cando o Cádiz salía por unha banda, sobre todo pola dereita, que pasou a facer o Depor? Pois mira, deixo libre os alonxados, deixo libre por suposto, a Climento, o lateral esquerdo, deixo libre casi o extremo esquerdo a De La Rosa, incluso deixo a libre, como se ve nesta imaxe, en minuto 31-20, a Ontiveros, que está moi botado cara a esquerda, e Villares di, mira, eu aquí non pinto nada, vou saltar dentro, voume pegar a José Ángel, vou facer o equipo máis compacto, e vemos, ahora sí, como contra prácticamente 2-3 xogadores do Cádiz que son opción de pase, o Depor xa tece unha rede de defensiva e non permite que progrese tan fácil o Cádiz. É un equipo máis compacto, a costa de deixar máis libres os alonxados, vemos aí como Mella está moi separado, pendiente un pouquiño de si balón vai ao central esquerdo, se balón vai ao lateral esquerdo ou se balón vai a Ontiveros. Bueno, pois podo estar eu con tres porque en función de onde dean o pase, salto a por un, a por outro, a por outro. E o resto do equipo, sí, máis compactadiño para non permitir eses pases. A maiores... Aquí yo Dime, creo que dime, era sí. interesante minuto 30, es decir, minuto 30 el Depor ya consigue un poco Sí. hacer esto, ¿no? Contrarrestar un poco a un Cádiz que igual estuvo cómodo. ¿Cuántos minutos pudo haber estado cómodo? 25, porque máis ou menos 25, desde que o Depor amenaza por primeira vez cun disparo de Villares, que se lembrades é unha conducción que fai, que acaba rematando un poquillo trastabillado por Ontiveros. Aí empeza ao Depor soltarse un poquinho máis e axustan a presión no que falábamos de estar compactados e axustan a presión de deixar que San Emeterio xogase tan fácil. Como fai? Pois
de maneira moi sinxela, e que, de verdade, ao principio a mí me sorprendíame que entre Mario Soriano e Zaka non fosen capaces de tapar un poquinho esa línea de pase con San Emeterio. Bueno, somos dous dianteiros para dous centrais, pero non é tan sinxelo. Hai que ir a presionar dun xeito cunha traxectoria de carreira para tapar línea de pase a San Emeterio e non obligar a Villares ou non obligar a Jurado, neste caso a Villares, a que fosa por San Emeterio. Eu, se vou presionando cunha traxectoria un poquinho máis circular, como se ve aquí no minuto 29-53 de Mario Soriano, que vai a presionar a Chus, pero vai a presionar a Chus mirando onde está San Emeterio. Mirando onde está San Emeterio ás súas costas. Entonces así, bueno, vou pouco a pouco achegándome ao central ao que ten balón, pero non lle vou permitir pase a San Emeterio. E ademais, se hai pase a San Emeterio, está Villares moi cerca tamén, porque Villares estaba pendiente de Ontiveros e de San Emeterio neste caso. Una pregunta, ¿y aquí el posicionamiento de Zaka? Mellorable, pero a idea era que os dous dianteiros estivesen máis xuntiños para cando un saltase a central, o outro quedase con San Emeterio. Non importaba tanto o central alonxado, senón irse relevando nesa tarea, ¿no? Sí, o sea, Yo para salto y tú te quedas. tapar líneas de pase, ¿no? Si hay Exacto, algún rechace, lo que sea, exacto. poder recogerlo y montar contra. Pero aún así mi sensación en el partido fue que no terminó de funcionar la parte de Zaka. Non de todo, Carlos, non de todo. espera. No, aquí la movida es que la Champions la pongan hoy, vale. Los martes son de análisis, son de apuntes, no esas competiciones de las que ustedes me hablan. Prosiga, por favor. Nos empezamos antes, lo Sí, siento. sí. Nada, un pouquiño eso, ¿no? Con eses dous axustes de ser un pouco máis compacto e de saber como presionar nesa salida inicial do Cádiz e non permitir que San Emeterio xogase tan fácil ou recibise tan fácil, pois o Depor xa mellorou un pouco. Que pasaba? Que en ataque aínda non terminaba de estar cómodo. Volvemos ao principio do partido, o Depor inicia sempre con dous centrais máis Elton, pero cando a xogada progresa un pouquiño, o normal, a tendencia é que José Ángel se acabe metendo como tercer central. Para darlle salida de balón, para permitir que os centrais xoguen máis amplio e podan facer conducións, teñan máis tempo e espacio para meter pases progresivos, verticais, e un pouco é o que pasa nesta acción, ¿no? Vemos como, sí, o Depor xogaba con eses tres centrais, pero o Cádiz o que facía era, pois vale, ti ibas con 3, eu presiono en 4-4-2, pero realmente non é un 4-4-2, é un 4-4-2 no que de la Rosa, extremo esquerdo, está pendiente do meu central dereito. Entonces, xa podo facer que Ontiveros estea pendiente do central do medio, por así dicilo, e Cristian Ramos do central esquerdo. Un 3-3 prácticamente, e ademais hai pouquiña liña de pase aí. Por qué? Porque Rubén Sobrino estaba pendiente de tapar esa pase fácil con Tosic e os dous mediocentros que quedaban libres, neste caso Villares e Mario Soriano, estaban perfectamente marcados por San Emeterio de Equité, nese 4-4-2. Vemos aí como sí que Yeremai asoma, pode estar libre, pero neste caso non lle dan balón. Vemos como nalgúnha acción posterior, como esta aquí, non é Yeremai o que asoma, senón que é Zaka, e era un xeito que o Deportivo tiña de salir. Vale, teño os meus centrais presionados, teño os meus mediocentros presionados, pero teño a opción de buscar a Yeremai, ou neste caso a Zaka facendo de Yeremai. Por qué? Porque o Cádiz non solía perseguir moito ese tipo de situacións. Prefería que o extremo esquerdo, aínda que neste caso fose Zaka, recibise aí no seu campo propio e pudiese girar ou pudiese dar o pase. Aquí Zaka recibe e xoga moi fácil de cara un terceiro home para Tosic. Que pasa? Que nin Tosic nin Pecharromán con balón nesa primeira parte estiveron ben. O Depor atopaba aí o xeito de salir, pero eso non significaba que a xogada progresase, que a xogada fose limpia. Outra vez aquí, un balón que acaba perdendo o Deportivo, se lembrades, creo que é unha acción na que Pecharromán ten un pase fácil a mella e a manda a saque de banda. Pablo Vázquez atopa a Villares nesa recepción, como de la Rosa vai a por Pablo Vázquez, porque insistimos, ese extremo esquerdo do Cádiz iba moito polo central, pois deixou libre a Pecha, e Villares fácil, ¿no? Méteme a mi balón e xogo un terceiro home moi fácil cara a Pecha.
Climent, que era unha cousa que comentou Gil Sanz, non pode saltar a por pecha porque está moi lonxe, porque, aínda que non se vexe aí, sí que o indiquei un pouco coa liña esa azul que sae do marcador, Mella está fijando moi fora, e moi alto, entonces Climent non pode ir a por pecha, vale, pecha ten todo o tempo do mundo para progresar. Que pasa? Pois imprecisións nesa primeira parte que non conseguían permitir que o Deportivo progresase con balón en curto y tampoco con balón en longo. Yo creo que esta imagen que vamos a ver es el drama que vimos repetido en la primera parte, que es una buena opción de salida si tuvieras a Barbero, en este caso. Exacto. Si no tuvieras a un delantero que, es que ya no sé si diría por alto, porque no salta, o sea, no salta bien. O sea, el problema es que no es capaz de ejecutar bien los saltos y ahí es donde ya va a ser muy difícil que gane alguna. Es un delantero de espacios. Aquí entiendo que el tema es que cada vez que jugamos en largo, por mucho que tuviera dos opciones, que tiene dos opciones cerca para descargar, Exacto. no hay descarga. Exacto. A opción en longo era moi jugosa porque, como dixo Gil Sanz na rueda de prensa, na anterior diapositiva non, pero nesta sí, Climent vai a por pecha. É o xogador que está aí un pouco en intermedias, que o marco coa liña amarilla sobre pecha. Climent vai a por pecha, porque De la Rosa saltaba por Pablo Vázquez, insistimos, extremo salta a central, entonces lateral desliza para ir a polo outro lateral, a polo lateral contrario. Iso genera un 3-3 en última liña do Cádiz. 3-3 con Zaka, Mella e Yeremai contra Chus, contra Kovacevic e contra Iza Carcelén. Ostras, ti gañas ese balón como pasou o día do Castellón na casa, por exemplo, que o Depor prácticamente como máis dano lle fixo Castellón foi nese tipo de accións de 3-3 e é super jugoso porque tes a Mella e Yeremai para correr o espacio. Que pasa? Que non os gañas. Ese é o gran drama, que non os gañas, que Zaka está moi peleado co tema dos duelos, tanto aéreos como máis terrestres, pero sobre todo aéreos, e aí perdes moita salida, non? Porque cando che veñen a apretar ben arriba, pois unha opción evidentemente salir en longo, pero non és capaz de facelo. Non és capaz de facelo. Aí hai un problema que solucionou Super Mario. Super Mario chegou a un punto que dixo mira, Basta. basta, exacto, basta. Vou aparecer eu, vou ser eu quen xogue, quen faga xogar o equipo, vou empezar a asegurar pases e truxen non é unha diapositiva sola, esta é un combinado de 3 para que vexamos a influencia de Mario, total e absoluta. El calienta que Minuto sales queda genial, ¿eh? Sí. Minuto 28:02. É unha acción que o Depor empeza a trenzar pola banda dereita entre Pecha, Mario e Soriano. Mario é o que está máis retrasado, pico da área recibe e detecta como Villares pois lle fai un desmarque, un poquinho de espacio para ser opción de pase, vale? Dalle o balón a Villares. Que pasa no momento no que lle dá o balón a Villares? Que sigue correndo, que non se queda parado como ejecutor do pase, senón que di, vale, eu agora quero ser receptor dese novo pase, quero ser solución para Villares. Fai o movimiento para darlle unha solución por diante de balón a Villares, e Villares, claro, detéctao. Lembremos que estaba no pico da área. Bueno, pois ele é o que se activa por diante de todos os xogadores do Cádiz, por diante de todos os xogadores do Depor e é receptor dese pase cara adiante de Villares. Xa estamos casi no medio campo, segunda zona. Digamos que os ataques suelen ter zona 1, zona 2, zona 3. Participa na zona 1, participa na zona 2 con ese desmarque e con esa recepción e antes de recibir xa está mirando a Mella, xa está mirando o que ten cara adiante e no momento no que recibe non lle fai falta nada máis que un primer golpeo, un primer contacto para poñer a correr a Mella. No momento no que pongo a correr a Mella é situación de perigo porque dunha xogada trenzada desde atrás que atacas moi ben o espacio, casi parece un contragolpe, Mella chega á zona de área e é verdad que aparece Yeremai, pero quen aparece na frontal da área si Yeremai en vez de tirar decide deixarlle ese balón que controla mal? Mario Soriano de novo. Un pouco, creo que esta xogada resume a influencia que tivo Mario Soriano en todo o partido a nivel ofensivo co Deportivo que é unha barbaridade, de verdade. É que non
non me podo cansar de repetilo, e parece que somos pesados e que nos paga e tal. No, é cuestión de ver o fútbol cos ollos abertos e de querer ver como xoga Mario e de fijarse un pouquiño en Mario, ás veces incluso solo en Mario, fijádevos. Claro, pero mi sensación es, por lo menos en este partido, que me fijé más en reacciones de la gente. Mm. Cuando Mario hace esas descargas, o se apoya normalmente en centrales o normalmente, Sí, pues, según José Ángel, que está más incrustado entre centrales, siempre se escucha a él para atrás, siempre para atrás, siempre para atrás. El tema es entender cómo ese hacia atrás o esas descargas generan jugadas de este estilo, claro. donde de un Mario en el pico del área del Deportivo acaba con un Mario en la frontal del Cádiz con una opción que, bueno, que podría haber sido para él, pero bueno, un rechace, cualquier cosa, quiero decir, está ahí. Yo creo que es un jugador con él y Jeremai seguramente sean los que tengan mayor visión de juego Sí. en E el Jurado, Deportivo. quizáis. Lo bueno es que un jugador como Mario hace a jugadores de alrededor mejores. El Pero caso de totalmente. Villares, cuando se asocia, el caso de José Ángel, cuando también combina con él, cuando decide irse a la izquierda para jugar con Jeremai, cuando puede combinar con Mella. Le falta, para mí, lo único que le falta ahora mismo es el entendimiento con Zach, pero es un tema Mm, ahora mismo global. Es un tema que mm. necesita todo el equipo, ver un poco las interpretaciones y que fluya. Yo creo que no fluye y es cuestión de tiempo, no es cuestión de ninguna otra cosa. Ahora mismo no está fluyendo. Pero la aportación de Mario, yo creo que esta jugada es lo más ilustrativo que podemos traer. A nivel de aportación en todos os sentidos, sí. Dicías antes para atrás. Bueno, para atrás, cando non é control orientado, me giro e ataco. Quero Exacto. dicir, ás veces, cando vas recibir ao apoio e estás moi apretado, non queres xogar e arriscar a perder o balón intentando girar aí, ¿no? Porque unha pérdida aí pode ser terrible. De feito, o propio Mario contra o Córdoba comete unha pérdida de balón moi grave xogando cara atrás, precisamente por non querer arriscar demasiado ou por non ajustar ben ese pase, ¿no? Que lle dá o balón a Alex Sala, cousa moi pouco habitual nel. Ás veces, dar un pase atrás non é a opción menos ofensiva, porque permites darlle continuidade ao ataque. Todo depende de tantas variables que poderíamos estar aquí horas debatindo e poñendo imaxes que non ten sentido cada vez que un xogador dá un pase cara atrás, sobre todo se está apretado, entender iso como algo malo, ao contrario. Ao contrario. Nesta acción, minuto 35, é que non é un pase cara atrás, é o contrario, un control orientado descomunal, como os que facía moito, lembroume a Thiago Alcántara, o que acaba generando é dun apoio e dunha situación na que non hai nada, na que o lóxico é dar un pase cara atrás, un regate a Diakité simplemente co control, girarte e poder atacar a casi a última liña do Cádiz. É dicir, cousas que polo seu talento, pola súa capacidade individual, técnica e táctica para entender por onde lle ven o rival, a canta distancia, como me ven o pase, como estou perfilado, pode generar ele unha ventaja da absolutamente nada. Bueno, cabalgando un pouquiño a lomos de Mario, o Depor foi medrando, foi capaz de correr máis, foi capaz de recuperar máis tamén por esa presión, e o que me gustou do equipo, ao contrario que nos outros partidos, foi que empezou a ser máis agresivo, a atacar máis espacios, a ser máis profundo. Por que o digo? Por exemplo, por esta xogada no minuto 40. Villares recibe pois entre liñas, casi como por así decirlo, a un pase de Pablo Vázquez, abre rapidamente balón cara Mella, que sempre xogaba moi aberto, con pecha máis interiorizado, e en vez de quedarse ou esperar, o que fai é trazar un desmarque en profundidade descomunal que acaba generando a ocasión de Mario. É dicir, dou o pase fora, como fixo Mario tamén, e non me quedo esperando, non son pasivo, non quero calmar, non. Fago desmarque vertical, fago un movimento vertical, meto ese movimento en profundidade entre central e lateral neste caso, e así Mella me pode dar realmente unha parede ao espacio, pero unha parede. Casi ataco liña de fondo, estou liña de fondo, teño que facer girar o Cádiz e desde aí podo meter pase atrás para que Mario, que é o que está en segunda liña, chegue
e faga ese remate contra David Gil, que parou moi ben o porteiro do Cádiz. Bueno, un Depor que pouco a pouco iba medrando na primeira metade, que era un pouco o que queríamos destacar, non? Non sei se fuches ou saíches ou fuches ao descanso coa mesma sensación. Sí, más o menos. Sobre todo es lo que os decía. Me fui con la sensación de haber conseguido neutralizar un poco esas sensaciones de los primeros minutos, pero con también dos equipos que no sé si era mucho respeto, pero muy trabado todo. En plan, acabo de decir en plan. De un modo que ese miedo a si ataco demasiado, igual me marcan. Es decir, era demasiado respeto en algunas acciones. Y luego, otra cosa, creo que también bastantes más errores en la primera parte que en la segunda. Porque al final, cuando iniciábamos desde los laterales, se perdían balones. Creo que hubo bastantes cosas en entregas que ahí es lo que nos penalizó a nosotros, sobre todo. Por lo que dices tú, porque encontraban los espacios, encontraban cómo girarse, encontraban cómo hacer daño, pero lo que fallaba era alguien de forma individual. Sí, de todos os xeitos, eso, o Deportivo, cando empezou a estirarse un poquinho máis, pois xa equilibrou moito máis o partido, vemos que empeza a chegar a gañar máis duelos e a amenazar un poquinho a portería rival de David Gil, e ao final o que acaba tendo as ocasións nesa primeira mitade é o Deportivo. Moitas nin sequera culminadas, lembrade, por exemplo, esa xogada que Jeremai chega a liña de fondo tras facer un caneo e intenta meter pase atrás cando tiña o mellor disparo antes e o pase atrás non vai a ningures. Esa xogada de Zaka que fai un bo control, un bo recorte, pero no recorte se lle escapa o balón e non pode tirar coa esquerda. Bueno, máis aló das ocasións de Zaka ou de Mario Soriano, que a de Zaka sacan a baixo palos a pesar de controlar mal e demais, xa víamos un Depor que ia chegando. Que pasou na segunda metade? Eu creo que a tendencia dese Deportivo foi a máis. Foi a máis e quixen fijarme sobre todo en dúas cousas. A primeira, no posicionamento de Pecha, que foi fundamental, igual que eu creo que fixo un mal partido a nivel individual, sobre todo a nivel defensivo estivo con moitísimas dúbidas. O seu posicionamento aí casi como interior dereito foi fundamental para darlle ao equipo moita salida por ese carril dereito e para permitir que Mella recibise unha e outra vez. E a segunda, que veremos logo, é a posición tamén de Jeremai, ¿no? E esa asociación con Mario. Si Mario foi protagonista na primeira metade, na segunda sumouse Jeremai casi nesa doble media punta, que foi clave. Tanto a situación esa de Jeremai con Mario Soriano máis o de Pecha, ao final foron as dúas cousas fundamentais no gol do Deportivo, como veremos logo. Empezando por Pecha. Que facía o Deportivo? Si lembrades ao principio do partido, Pecha estaba moitísimo máis en unha posición moito máis exterior, máis hundido, e o que facía eso era que Climent puidese saltar a por él ou que o extremo o tivese referenciado, bueno, cousas máis lóxicas, por así dicilo. Que pasou a partir, sobre todo, da segunda parte, xa nun treito da primeira? Que Pecha, en vez de estar en salida de balón como lateral, colocábase como interior a espaldas do seu extremo. E ao colocarse a espaldas do seu extremo e diante de Climent, o que facía era fijar os dous. Fijar os dous, un por espalda e outro de cara, e así permitíalle a Mella recibir unha e outra vez. Porque, obviamente, Climent non podía saltar a Mella cando por dentro estaba Pecha. Vemos aquí nesta xogada, minuto 51-35, unha das primeiras veces que pasou isto, ¿no? Villares abre cara a dereita, Pecha está dentro e non permite nin que Sobrino, nin que De la Rosa, nin que Climent vayan a por Mella con tempo para facerlle dano, e ademais logo Pecha non se quedaba aí. No momento no que Mella recibía, o que dicíamos antes, atacar a profundidade, ser agresivos. Faz un movimento vertical entre central e lateral e darlle unha opción de pase a Mella. Outra vez o mismo. Balón, apertura longuísima, creo que de Pablo Vázquez a Mella. Climent non chega porque non quere estar tan fora porque Pecha está moi dentro. Xa era o campo neste momento o que non detecta que Pecha está a súa espalda e no momento no que recibe Mella, que fai Pecha? Desmarque entre central e lateral por ese pasillo intermedio para darlle a Mella unha solución, progresar e generar unha situación de gol. Ademais, aquí está o tema de que Villares está moi inteligente e fai tamén un desmovimento cara aí
para evitar que San Emeterio, cun pequeno bloqueo que non sei, igual si é o árbitro do Racing de Ferrol de por pita falta e amarilla, pero Tarjeta. exacto, cun pequeno bloqueo permite que non chegue a axuda a Clement e Pecha, pois outra vez poida atacar aí con moito perigo, por así dicilo. Bueno, era un Depor que con esas salidas aí pola dereita estaba cómodo, outra vez, cando Mario tamén se asociaba, pois era peligro constante, ¿no? Pecha abre a Mella e en vez de quedarse, traza desmarque vertical, Mella mete dentro o balón a Mario Soriano e Mario atopa casi nunha situación de tercer home, por así dicilo, a Pecha outra vez. Quen o iba a dicir, Pecha, ao final, pois tamén foi decisivo polo que dicíamos onte, non? Polo seu entendemento do xogo, sobre todo un xogador que lle está custando moito, pero que a nivel de entendemento e de meterse por aí por dentro e de generar cousas, sí que pode aportar ao Deportivo. El agente externo, ¿no? Al final parecía que se mete justo en ese espacio y lo bueno es que lo supo aprovechar. Y lo que tú decías, en el resultado tiene incidencia porque lo veremos en la jugada final, es el que también hace su cosa por ahí. Efectivamente. Falábamos de Pecha, falábamos desa situación que lle permitía ao Depor gañar moitísima profundidade pola dereita, recibindo Mella e el atacando en vertical con esos movimientos agresivos. A outra clave da segunda parte foi Jeremai e a súa asociación con Mario Soriano. Na primeira xa empezou a amagar con vir a recibir, pero na segunda foi cando se meteu máis por dentro e xa empezou a recibir. Minuto 51-18. Bueno, pois non teño salida de balón, baixa Jeremai a recibir porque Mario está máis no círculo central. Insistimos, podería o Cádiz aí facerlle oposición a Jeremai? Sí, pero a prioridade do equipo de Garitano era non descompoñerse e que os defensas non tivesen que facer saltos moi longos. Entonces vemos como aí Jeremai recibe entre medio centro, lateral e extremo moi fácil, con Iza mirando, porque non quere ir tan lonxe a perseguilo e poder ser superado, ¿no? Pouquiño a pouco Jeremai iba aparecendo e nesta acción, pois outra vez, minuto 58-46, Mario Soriano falle un desmarque por detrás, por así dicilo, el ven a recibir a ese cuadrado de sempre e no momento no que recibe ten un poquinho de tempo e xa empeza a conducir a traer rivales, mira cara ao outro lado e cara ao outro lado quen está? Pecha. As costas do extremo, podes girar o xogo, unha vez xuntaches o Cádiz gracias a ese pase curtiño de Jeremai hacia Jeremai e esa conducción de Jeremai, pois atopas o outro lado moitísimo máis libre e con Pecha atopando ese espacio para recibir e generar peligro. E aquí, creo que é a última, sí, Tiene pinta. a acción do gol. Houbo moitísimas máis asociacións entre Mario Soriano e Jeremai, moitísimas máis, permitiron ao equipo ter moita máis paciencia con balón. De feito, esta xogada, eu non a recordaba así, é unha xogada longuísima do Depor, que dá 16, 17 pases, creo, en a que participan todos os xogadores menos Elton, Barbero e Mella, pero Barbero e Mella incluso participan ao final nese serie de rexeites no área, por así dicilo. Entón, podemos dicir que participan todos os xogadores. Unha xogada con moita pausa, con moita aceleración ao final e con moita loita e moito embarullada ao final, ¿no? Pero que ao principio surge con esa pausa tremenda. Unha pausa que permite a Mario Soriano asociarse pola esquerda, recibir, toco, atraigo o Cádiz, de repente aparece Jeremai por aí por dentro, fijadevos na maraña na que está metido Jeremai, entre os dous centrales, entre os dous mediocentros, entre o lateral dereito. Mario Soriano é o que atrae a atención, mete o pase aí, e outro día se lle apagan as luces, pero Jeremai fai un control orientado co tacón. Para que? Para habilitarse xa cara a outro lado, como víamos na acción anterior, para facer unha conducción cara a outro lado onde non hai tanta xente. Fai unha conducción, é verdad que logo lle salta, non sei se Chus ou Climent, ten un poquinho de sorte nos rexeites, pero acaba habilitando a Pecha. Pecha mete centro e logo xa sabemos o que pasa, ¿no? Cun poquinho de fortuna e moita calidade de Mario Soriano, pois o Depor acaba topando ese gol que eu creo que dentro dun partido igualado, igual que outros días dicimos que non é tan así,
para min fai xustiza ao visto en Riazor. Teniendo en cuenta todo este análisis, hay mucho trabajo. Es decir, al final, Moito. que Pecharromán se coloque ahí no es casualidad, que los jugadores detecten y sean capaces de frenar a un rival que te está haciendo sentir incómodo no es casualidad, y después que tienes futbolistas que dan ese paso adelante para tirar del equipo sin necesidad de levantar los brazos o hacer nada raro, simplemente poniéndolos a jugar. Yo creo que todo esto hace que el Depor sea merecedor, porque lo que dije ayer, mi sensación fue que el Cádiz fue presa de su ansiedad y el reflejo era Ontiveros. Ontiveros, que es un tío que todos sabemos que tiene una calidad brutal, estaba estaba como sacado de quicio. Que me hizo gracia porque luego ves una foto que hay con Barbero, que estaba el tío de chill en el banquillo, es en plan de, durante el partido no estuviste de relax, se notaban los nervios. Aquí yo creo que el ejemplo es ese, trabajo coral, mucho esfuerzo y te llevas el premio en este partido. Sí, e saber atopar un pouquiño a funcionalidade dos xogadores. Pecha sempre dicimos que é un xogador que non ten esa profundidade de por sí, ¿no? Con balón ao pé, pero xogando en posiciones interiores é moi intelixente e sí que che pode dar esa función. E sin facer un partido maravilloso ou, vamos dicir, facendo casi un partido frouxo con balón e sobre todo a nivel defensivo, pois esa interpretación do xogo, de engranarse ben no mecanismo colectivo do equipo, permitiu atopar moitas solucións ao Deportivo, ¿no? Eso unido a que acaba xuntando a Jeremai e a Soriano, que non en todos os partidos podes facelo por circunstancias, neste sí, pois creo que acabou decantando a balanza un poquinho por calidade individual e moito por calidade colectiva, que creo que o Deportivo amosouno, porque nesa primeira parte na que empezas mal, bueno, entre Gil Sanz e o equipo, non sabemos, obviamente, todo coral, acaba se reajustando e acaba empezando a dominar tamén o partido de todas as maneiras. No tienes ninguna diapositiva más, ¿no? Esta era la última. Sí. Me parecieron pocas, me parecieron pocas. Pues increíble el trabajo, Jesús, es una maravilla. La verdad es que es un gustazo porque para la gente que no ha vuelto a ver el partido, como por ejemplo es mi caso, y seguramente muchos de los que nos están viendo no han vuelto a ver el partido, esto te recuerda a ciertas jugadas, te refresca y te da ese punto de análisis para recordar todo lo que pasó y todos los matices que tiene un partido, que son muchos, que a veces se nos escapan por mil cosas. Como sé que estáis todos pendientes de ir a ver esa competición de la que no he escuchado hablar desde hace, no sé, 20 años, debe de ser. Hai 21 anos pasou algo nesa competición. Pasó Iso algo, dixen sí, onte, pues sí. debo de llevar 20 y algo sin verla mucho. Y eso que hoy juega mi equipo. Ahora mismo está jugando mi equipo y amigos, no es el Madrid. Nunca ha sido el Madrid. Xurxo, nada más, muchísimas gracias. Un placer, como siempre, compartir este ratito contigo en esos apuntes. A los que estáis por ahí viéndonos ahora mismo en directo, muchísimas gracias. A los que nos escuchéis en MP3 también. A los que estáis por Patreon comentando vuestras cosillas también. A los que no nos veis, lo que os estáis perdiendo. Menú de esta semana, jueves entrevista, viernes previa. No se olviden, háganse Patreon porque sin Patreon no podríamos hacer este tipo de contenido. Nos vamos, cerramos. Xurxo, no tenemos vídeo de salida, ahora que lo creo, con lo cual nos vamos a invitar cualquier cosa. Esto, por ejemplo, nos vale. Señores, señoras, disfruten de este día. Nos vamos. Chao, chao. Chao.